Dora a desbrozadora e unha fouciña son os símbolos feministas elixidos polo Concello para o cartaz do 8 de marzo. Dora é unha superheroína galega que coa súa bata e o seu pano na cabeza representa a todas as mulleres valentes e loitadoras. En este caso, pois Dora está desbrozando, desbroza todo tipo de injustizas, pretendo que ela sexa un pouco unha superheroína galega a súa bata, o seu pano na cabeza, afeito de, como o traxe de superheroína, neste caso, desbroza o machismo, que é algo no que este día incide, un pouco a loita contra conseguir a igualdade real. O debuxante Luís Davila fixo tamén unha adaptación do símbolo feminista. Dunha maneira humorística, fixen o símbolo feminista a modo de fouciña, de fouce, coa aquela, enfróntase a estas cedras e estas silveiras que sempre atascan un pouco o traballo, non? Ela está tratando de desfacerse delas. A concelleira de Igualdade e o autor do cartaz quixeron animar a toda a cidadanía a participar nun evento que esperan que sexa histórico. Espero que ese día sea un día festivo e reivindicativo e que teña o éxito como ben tendo estes últimos anos, que teña esa continuidade. Os cartaces distribuiránse por toda a cidade e o día da manifestación, o 8 de marzo, repartiránse tamén chapas co lema "Moza, fai coma min e desbroza".